Preto das 9 da mañá tivo lugar un novo accidente na vía rápida do Salnés á altura de Corbillón, en Cambados, no que se viron involucrados 3 vehículos. A colisión máis importante tivo lugar entre un Hyundai e un Megane que chocaron frontalmente, quedando o primeiro vehículo emborcado sobre a vía. O terceiro coche foi un taxi de marca Mercedes que impactou por alcance a un dos vehículos. Debido á violencia do accidente, foi necesario que os equipos de emerxencias escarceraran as dúas condutoras dos dous primeiros vehículos involucrados no suceso. En total resultaron feridas 5 persoas que foron trasladadas ao Hospital do Salnés. As dúas primeiras condutoras con danos de consideración, unha cambadesa de 37 anos e unha Vila García de 48. As 3 persoas restantes son o condutor de taxi e a muller e a nena que viaxaban nel. Ata o lugar do accidente achegáronse a Policía Local de Cambados, os Servizos de Emerxencias de Cambados, os Bombeiros de Ribadumia, a Garda Civil e 2 ambulancias do 061. As causas do accidente por agora se descoñecen e están sendo investigadas pola Garda Civil. Tras o sinistro, a estrada estivo cortada durante horas mentres os servizos de emerxencias de Cambados e de conservación de carreteiras da Xunta realizaban as tarefas de limpeza da calzada.